tiña moi claro que un día quería empezar algo, non sei o que, unha peli, unha curta, con a secuencia dun enterro e vendoselle con un enterrador, e despois era un momento tamén de que nos daba medo, non? Era un momento de medo, de se faltaba alguén, se falta alguén na vida, e quizá o medo máis grande era que faltaran as nais, quer dizer, que nos faltaran as nais, miña, a nai dos meus fillos, e dai empezou a tal, pretendendo sempre, dicía antes, no pase ser unha comedia. A miña idea era fazer unha curta de comedia. As mulleres, é verdade que, por exemplo, esta nena non é todo cariñosa, non lle sai todo ese sentimento a mellor de perder unha nai, pero tamén falábamos dun proceso, dende o meu punto de vista tamén un proceso que non é unha morte de hoxe para mañá, senón unha enfermidade onde unha nena xa foi vivindo todo eso, onde unha nena se ten que facer adulta super rápido, onde unha nena os referentes que lle quedan son homes, bichos, xente sin sentimentos, que, digo, do entorno onde eu me criei, non dende as cariñosas, as que coidaban, as que querían ou que demostraban que querían eran as nais, os pais non che daban a min, meu pai non me deu un bico, creo que lle mandou o cura o día da comunión para facer a foto, pero, por exemplo, o traballo que tiña que facer a nena era un traballo quizá o máis difícil da curta. E como fixo tan ben e foi tan responsable, entre comillas, nos traballos feitos anteriormente, que tamén era eu que quería que fora un show para todos, para ela tamén, ainda que era unha curta dura, quer dizer, tiña que ir a lugares difíciles. Non sei, habría que preguntarlle a ela. Eu intento que sexan, polo menos, referentes universais no noso mundo, non? Sobre todo en Galicia, porque eu fago en galego, e porque é un rollo máis... O meu entorno tamén é rural, cambiou moito, está mudando moito todo, non? Pero eu conto sobre min, xogo desde aí, desde que pareza toda a miña historia, de que todas as cousas que me acontecen a min para rirse de min vayan para rirse de un cando estar no patio de butacas e diga, hostia, a min tamén me pasaría así, porque creo que a mellor maneira de rirse de todos é rirse de un primeiro. Somos libres para pagar unha entrada, para cambiar de canal, para escoller o discurso e o que queremos escoitar e non. Quero dicir, para que haxa humor ten que haber unha risa de volta. O problema é na comunicación. O problema tamén é que se pon o foco sempre no cómico, que temos moita responsabilidade, pero creo que o receptor é o que ten que escoller.